Chámome Fran Sieira, teño unha compañía de danza en Galicia que traballamos a través do baile tradicional e o levamos a un marco máis contemporáneo e aparte pois, son mestre de baile tradicional en diferentes asociacións da comunidade. Dentro do proxecto Escora, a verdade é que surdeu esta idea de creación deste proceso creativo onde fusionamos o traballo que facemos dentro da compañía co traballo da Asociación Cultural Adro. A verdade é que é un traballo que despertou moito interese en min porque nunca había traballado dende ese punto de vista coa unha asociación cultural. Ben, pois Adro é unha asociación que ten 43 anos de historia. Empezou con unha asociación cultural que abarcaba unha morea de actividades ligadas á vila, pois cabalgatas, entroidos, viaxes culturais, e agora casi o 100% da súa actividade se limita á música tradicional, á transmisión da nosa cultura tradicional. Pois a miña aportación, pois dende o principio, pois xunto con Fran Sieira, o que fixemos foi analizar un pouco os contidos que tiñamos, digamos, en vigor, non? No apartado especialmente de baile, que foi o que me tocou a min, pois en todo ese, digamos, contido que tiñamos de baile, pois el foi elixindo un pouco o que se adaptaba mellor o que, a idea principal que tiña do espectáculo. Pola miña parte, pois algo parecido, pero dende o eido das pandereteiras. Eu son o profesor das pandereteiras maiores que actuaron. É un pouco por aí, e tamén cos pequenos que, bailaron esa xiranda, que é un xogo tradicional da zona do sul de Galicia. Pola miña parte, o que fixamos foi adaptar un pouco o repertorio que xa tiñamos aos tempos e as necesidades escénicas que había na parte que era máis de danza e tamén de pandeireta que estaba inserida no escenario, e nós un pouco fixemos de soporte instrumental a gran parte do espectáculo. Lea fala do conflicto, fala un pouco da actualidade, non? De todos os conflictos que mundialmente estamos vivindo, non? E o que pretendíamos era que tamén a través da nosa danza, do noso baile, lle pudéramos dar visibilidade a algo que hai que visibilizar e non deixar de falar de todo o que está pasando e intentar buscarlle solucións a todo este conflicto que nos rodea, non? Das características que facían que o proxecto despertara interese en min era traballar cun equipo amplio e ver hasta onde poderíamos chegar, non? A verdade, foron 4 sesións, pero a entrega da equipa foi total e o profesorado tamén me arroupou moitísimo e a total disposición, entón, foron todo facilidades e, con ganas de repetir un proceso así con equipas semellantes porque a verdad que foi unha gozada. Nada, o que dicía Alex foi tivemos que extremar a nosa actitude de colaboración entre nós e tamén de cara a Fran. Nós é verdad que facíamos un pouco un bloque porque sabemos o que sabemos facer na asociación cultural, pero tamén sabíamos que tiñamos que intentar non subir un chanzo, porque non o subimos, senón intentar sacarnos un pouco do noso e que nin a nosa xente se sentirá incómoda, nin tampouco que Fran estivera limitado á hora de transmitir o que narrativamente quería transmitir a obra. Se lea como proceso se reduce nunha palabra, como todo proceso, pois sería grupo. Ilusión. Interxeracional. Eu vou decir fugaz.